Kevin, árbitro. Pois nada, meu. Deportes tampouco di nada. Todo Real Madrid, Real Madrid e Real Madrid. Merda desa. Pois mellor así. Por do seu lado tampouco chegou nada. No, pouco avisei eu, ben, que lle dixen que como me denunciara queimaba ya a casa ca familia toda. Que eso sempre funciona. Pusquiñas, eu non é por nada, pero pasácheste de carallo. Como que pasei meu, lá? Foi el o tipo que pitou o penalti no desconto, verdad? E pasei meu. Se teño que diante ainda lle parto a cara outra vez. Pero vamos a ver, Puskas, é que xa vai sendo unha tradición. O que non podes facer é zoscar o árbitro un domingo sí e outro tamén. Pero vamos a ver, parece que o culpable fun eu. Carallo, tipo, se non sabe arbitrar, que non se meta, se nas quere levar, coño. Isto así. A de árbitro de Liga da Costa é unha profesión de altísimo risco. Sí, moito máis que a de percebeiro ou un marine, por favor, onde vai parar. Así que, imaginade a miña preocupación e inquietude cando cheguei a casa e vin o panorama que vin. Que? Pois xa ves, veu un da Federación polo Instituto e dixo que necesitaban árbitros. Claro que necesitan árbitros, xa non van necesitar, caen como moscas. Mira que vinciño, sácate deso, anda, sácate deso. Papá, nada de que vinciño, A partir de agora, señor colexiado Kevin, Vale, faime caso, anda, faime caso. A vida de árbitro está chea de perigos. Pero, papá, pero cando lle tiven eu medo os perigos, Que eu ando sempre borracho como unha cuba no quad, dando chipos polas pistas, papá. E para iso non vale un calquera. A culpa xa é miña por preocuparme. Queres ser árbitro? Pois alá, que che vaya ben, guruceta. Oiches, pois din as do súper que ás veces os árbitros só tos insultan e lle din cousas feas. Saberán as do súper de fútbol. Por favor, os insultos son a salsa do fútbol. O carallo é cando se fala de fouciños, pedras ou perdigonazos. Que tan exagerado és, Monchiño. Mira, ficha unha vez isto, mira. O fora de xogo, pero... Sí, algo escoitara do tema e tal, eso meteron no hora hai uns anos e tal, pero nada, ti sigue estudiando, fillo, que o importante é o regulamento, que é o que che piden ao final, é o psicotécnico do fútbol. E ti se escoitas no partido que che din algo feo ou te insultan a ti ou a min, ti como si nada, Non escoites. Que xa dicía a miña avoa, non hai mellor desprezo que non dar aprezo. Vale. Sí. E se ves unha escopeta, tira to chan de cabezas, Que dixame cala a boca como lle dices esas cousas ao neno. Ti tranquiliño, Kevin, que xa verás como non pasa nada. A cantidad de patadas que me deron, E os vellos dándome co bastón e as vellas chuzándome co paraugas, me cago. Parame, meu neniño. Tranquilo, meu rei, que xa acabou, xa pasou todo, xa está. Xa os chícharos aí, ala. Se me fixeras caso, Kevin José, xa non tiñas empezado. Xa non tiña nin empezado, burro. O de ser árbitro é para xente moi rara, xente con apelido raro. O sea, Japón, Sevilla, Soriano, Ladré. Non para rapaces en malicia como a ti, home. Para. Tedes razón en todo. Estive pensando e creo que vou deixar o de ser árbitro. E dame pena, porque este fin de semana ti facíame ilusión pitar o partido de Copa entre o Choupana e o Lameiro. Bueno, non te martirices, as cousas pasan e pasan. Como? Que partido dixeche? Que vou que ia pitar o partido de Copa entre o Choupana e o Lameiro. Hai 20 anos que o Sporting de Lameiro non lle gaña aos Cafres da Choupana. 20, E agora temos o árbitro na casa. Non podía deixar pasar esta oportunidade nin tolo. Estou pensando, Elviriña, que igual nos estamos precipitando un pouco, non? Non, Moncho, non dixo nada. Estamos facendo o que debemos. O neno deixa a carreira arbitral e non se fale máis. Sí, claro. Ui, que me acabo de acordar que deixei unha pota ao lume, pero se nei zoupo, será mellor apagala, non? E ti? Por que non estás quieto, home? Para que lle tocas á cociña? Teras as manos nos bolsillos. Experimento, a veces, Kevin, tens que arbitrar ese partido como sexa. Non podes abandonar agora, vale? Pero xa acabas de dicir que... Dixen misa, dixen merda. Ti esquece todo o que dixen. Esta é unha misión divina, entendes? Divina! Non entendo que... É igual, tanto ten que entender solo. Ti guíate por min. Por fin imos gañar a da Choupana, por fin, non estás contento? Sí que estou contento. Viva! Viva!
En canto se soubo que o noso Kevin ia arbitrar o partido contra a Choupana, todos os veciños de Lameiro puxeron o seu grande area. Quixeron colaborar. Non se fale máis, Moncho. Estou facendo con Kevin o que se fixo toda a vida cos árbitros antes dun partido importante. Así que dille que pase pola whiskería que o ten todo pago. A vostede tan generoso, don Anselmo. É o meu deber. Facer o que sexa con tal de gañarnos da Choupana. Aquí, cando lle fichen eu dano a un árbitro amigo. A ver, que queres tomar? Veña, toma algo. Que queres? Un cubata? Que queres? Non... que unha Fanta. Fanta. Ou dúas, as que faga falta. Xa sabes que non hai problema. Cuidado. E invitacas, O malo foi que os da Choupana reaccionaron rápido, carallo. Moveron ficha. Mirade o que interceptou o Xelino. Un cheque a nome de Kevin José, por o valor de 1000 euros. Queren compralo árbitros, cabrón. Serán mal nacidos. Pero como que 1000 euros? 1000 euros de verdade? Dos de toda a vida, constantes e sonantes. Pero entonces non entendo cal é o problema. Collemos os 1000 euros e punto. Pero, Elvira, por favor, non me ofendas, Estamos falando de salvar o noso fillo da corrupción. Non, Moncho, non. Estamos falando de fútbol de cuarta categoría. Estamos falando que os da Choupana non gañastes nunca. Estamos falando que este ano ides perder outra vez. E polo menos, se perdedes, levar os 1000 euros no pago. Carallo, visto así... Kevin, mira, Kevin, vouche dicir unha cousiña. Mira, ti ben sabes que as cousas non sempre son brancas ou negras. Xa, a veces son vermellas, azuis, amarelas... Non, escoita. Eu o que che quero dicir é que... O que che quero dicir é isto. Toma, isto é para ti. Un regalo que che fai o pobo da Choupana. Buah, 1000 euros! Pero por qué? Sí, todos para ti, O único que tens que facer é que o Sporting Lameiro non gañe o próximo domingo. Como? Queres que pita a favor dos da Choupana? Sí, pódese dicir así, pódese dicir de outra maneira, pero... O caso é que ti céntrate nos 1000 euros e xa verás como o instinto te vai guiando. Sabes o que che digo? Isto. Pero que faz, animal? Nunca, pero nunca vou facer iso. No fondo, estou orgulloso del, porque é honrado. Pero por outro lado, perdemos 1000 euros, carallo. É a dúbida que teño desde sempre con Kevin. Non sei se matalo a bicos ou matalo a paus. Pero bueno, o partido da mañá é que decida o destino. Xa ves ti, a que non pode ser, non sabía matar. Pois que, por favor, non lle dea máis voltas, home. Daba pa ser, na máis, foi o destino. O destino foi o destino que expulsou a 4 tipos. E pitou 3 penaltis en contra nosa. Como viña por aquí revento. Tocho, porque non hai. Que se houbera xustiza no mundo, o que habería que facer con o rapaz é matalo, colgalo da portería e esperar a que os corvos lle arrincaran os ollos. Así. A ver, home, por favor, non vos poñades así. Eu penso... Ti non tens que pensar nada, Moncho. Ti o que tens que facer é entregalo. Onde está Moncho? Esa Moncho. Canta claro, ¿dónde estás? Escapei de milagre. E a Kevin teño aí na artesa. Kevin, se ainda respiras, dá un par de toques. Ti aguanta, neniño, aguanta a tomartes que hai Champions e malo será que non se esquezan deste incidente. No, nada, aguanta aí, vale? E coi oxígeno que falta che fai. E non botes peidos que che quedan aí dentro.